sei que esperabades outro gaiteiro, pero eu estou aquí xusto pola cuota, é dicir, polos que non son folkis. É difícil vir as crechas e pensar que isto non é unha reunión de folkis, pero eu non son folkis. Igual pensades que eu a estas horas tiña que estar no modus, recitando, pois non. Estou aquí porque, por moi boa que sea a poesía, a cervexa sempre é millor. Para min as crechas é música de raíz. Non lembro a primeira vez que vin porque levo 22 anos vindo. Pois para min as crechas é un abrevadero moi bo. E teño un recordo moi bonito de fai 20 anos casi estrearme aquí en Crechas co meu primeiro grupo. Pareceu algo moi diferente que eu nunca havia visto no Brasil, parecido. As crechas é un lugar no que se suda bastante. Deixe beber dun espello. Gústame o ambiente e para sentarse, para falar. Que che parecen as crechas? Ben! Estalo pasando ben? Sí! Bueno, as crechas é como a segunda casa aquí en Galiza para min. Pois eu das crechas para min igual é un pouco donde empecé a conocer certos tipos de música que non tiña acceso fácil por outras vías. Esa é a miña primeira casa. Aí arriba. Para min as crechas é a miña casa. As crechas é ese sitio ao que me trouxeron unha vez cando eu estaba recén chegado a Compostela. Para min as crechas, claro, foi un bar polo que tiene moitos momentos máis enlleiros e momentos menos enlleiros. E é un sitio mítico en Santiago. Para mí sempre foi un sitio emblemático. Aquí pasa de todo. Parece un local único, diferente a todo o que hai en Santiago. Primeira vez que entrei nas crechas estaban obras. Perdón, no puedo hacer declaraciones. Y este no me parece que sea el último ni el primero. Se non foi a primeira, debe ser a terceira birra que se serviu aí, xa paguei na eu. É un bar de referencia que todo o mundo coñece. É un lugar onde pode darse unha jam session e de repente está Dulce Pontes. Falar da historia das crechas e falar tamén do anaco da historia contemporánea da cidade, non? Róbatemo meu rapaz, palmira la casa. No, sin peluca no hay foto. No puedo. A pesar das concentracións e manifestacións e de todo, é dicir, o que se considera realmente, eu creo que é un lugar de liberdade. Depressa a vida passa, mal se sente e tudo já parece diferente. O que doeu um dia hoje é dormente. Foi a minha porta de entrada em Santiago, a Casa das Crechas, posso dizer assim. máis alá dun templo folk que tamén o é, eu diría que tamén é unha grande familia e mostra eso son as foliadas que para min é quizá esa manifestación máis viva da música compostelana, onde todo o mundo vai xa a catarse de cervexa e música e en fin, eu creo que ese espírito de taberna é bo que se conserve outros 25 anos e que además a cidade de Compostela precisa desta casa e desta familia. E adiós a miña casiña,
cada miña fontiña. As Crechas é un sitio onde incluso ás veces hai folk, pero vamos, non constantemente, onde hai unha gran variedade de cervexas, que iso pesa moito, e onde a xente non só ven a beber, sino que normalmente volve a beber, que iso xa quere decir que xenera confianza. Bueno, a Casa das Crechas é máis que unha realidade, é casi fruto dun soño de infancia, non? A mi viejo amigo Cholas, que Dios lo tenga en su gloria, les tenía que decir ahí en el Obradoiro: oye, Maño, vuestra pilarica se la chupa mi apóstol, ¿eh? Es una metáfora que no deja de tener su lado real. Eu tamén pillei un puntiño na sesión Bermú das festas de Campo Lameiro. Presídome a la cabeza tacona pa que o demo non me coma. Presídome la cabeza tacona pa que o demo non me coma. Recordo a primeira vez que salín con un grupo, con unha formación de colegas aí tocando. O primeiro que me liou foi Víctor para tocar nas Crechas e tocamos, creo que era no 5º aniversario. Xusto 20 anos despois volvo a Crechas para facer algo tamén con moita diversión, con Carlos facendo aí lalelo. É un lugar onde atopas un montón de motivacións, influencias, porque circulan un montón de cousas culturais das que podes alimentarte. Entón, sempre veño, claro, por suposto, a cantar e a estar tamén, que hai xente moi boa coa que conversar aquí. E aquí se crean grupos, proxectos, xente se coñece, hai unha boa onda, un bo rollo, é unha cousa máxica que non sei se é das pedras do lugar, pero que sempre actúo por aquí, sempre colaboro e nada, estou moi contento de alguma maneira facer parte disso das Crechas, que é un sitio precioso. Cando chegamos aquí non tiñamos nin idea realmente de onde nos metíamos, tal é así que non sabíamos nin tan siquiera que isto era a Casa das Crechas, enterámonos un mes e pico despois. E eu sei como casi como unha filla neste caso, non? Unha comunidade moi grande de persoas as que se lle ten grande afecto, unha comunidade de persoas espalladas polo mundo, unha comunidade moi grande de artistas, xente do mundo da creación, é dicir que dou forma e sentido a este establecemento, como hoxe se pode comprobar. En definitiva, é a miña vida, non? María Pita foi crecha, Díaz Pardo foi crecho, Rosalía foi crecha, dixo non, escribiu a xustiza pola man, que hoxe podería trasladar a calquera desahucio. Ser crecha, resistir, falar alto e claro, chamarlle pau pau e viño ao viño. Temos 1000 razóns para nos revirar, para mandalos a tomar polo gallás arriba. Pero haberá días, xa veredes, cando reinventemos os 100 metros grises na Alameda. Hoxe celebramos que estamos vivos, que estamos vivas e que van alá 25 anos de Crechas, deste contubernio, desta taberna. Deixádeme ser general do Ulla por un día e dicir: ¡viva las Crechas! ¡Viva a xente crecha! ¡Viva os fundadores! E os legabulling! E os
demais licores! Vivan as risas! Viva a música! Grazas a todos os que colaboraron nesta festa, xente técnica, Aitana, todo o mundo que currou. Obrigado, xente! Saúde, xente! Que non nos derroten fácilmente, como fora da casa. Cantemos e sopremos, digamos que eu traio unha borracheira de brillo que auga no pego, mira, mira Maruxiña, mira, mira como é un lugar onde ves un luns e hai festa, é un lugar onde cada mércores hai fin de ano, é un sitio onde estou completamente seguro que de vez en cando os músicos de pedra que hai no Pórtico da Gloria cobran vida e veñen tocar. A Casa das Crechas, se non houbera, habería que inventar.